Programa ofrecido por Viña Almirante, Grupo Quintá, Instalaciones Toño e Granitos Santa Eulalia. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o Pionero Matzerato, un albariño saboroso e sorprendente, de cor amarela intensa, con reflexos dourados. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Quiere reducir sus costes energéticos? ¿Ha sufrido una avería? ¿Quiere un estudio de su caso a medida para su vivienda, oficina, comercio o industria? Necesita una empresa seria. Mantenimiento y reparación, nueva instalación y modernización, fontanería, calefacción. Contacte con un buen profesional y con gran experiencia. 630 445 945. Instalaciones Toño SL. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá. Estamos con todos vostedes, pasan 38 minutos das 11 da noite, lle damos as boas noites, a benvida e as gracias por esperarnos hasta estas horas o alcalde de Barro, José Manuel Abraldes. Benvido, moi boa noite, como estamos? Moitas gracias, boa noite. Tocou o turno de noite hoxe. Bueno, pero estamos aquí para todo ahora, coa situación... Bueno, alguén ten que tocar e neste caso tocou o alcalde de Barro. En definitiva, fai uns días estaba aquí o portavoz do Partido Popular, agora contestamos, pero antes. Fai primeira vez, 2 aniños casi levan de legislatura, goberno compartido co Partido Socialista. Que balance fai? Déanos un titular, señor Abraldes. Pois que eses 2 anos se aparecen 10 pola intensidade que estamos levando ali de xestión de goberno, e o balance é positivo, o sea, non satisfactorio plenamente, pero positivo, e non satisfactorio plenamente porque son tantas cousas que hai que facer que é imposible atender a todas, pero sobre todo estou moi satisfeito da relación con todos os veciños. A través das asambleas veciñas que temos feito, e logo co contrato directo con toda a xente que vai por aí polo Concello, que te atopas polas aldeas e tal, pois é un trato moi bo, unha boa relación, e eu creo que estamos facendo cousas positivas e que a xente está contenta co cambio que se produciu en Barro. Como estaba o Concello, como está a día de hoxe? Pois o Concello... Falamos de débeda, falamos de contas, falamos da Caixa... O Concello tiña unha situación económica que nos fixemos partícipes a todo o mundo, nas asambleas aquelas que fixemos. E o primeiro que fixen como alcalde foi mandar unha carta a todos os veciños informándolle de cal era a situación económica, informándolle cal iba a ser o salario do alcalde, 1.600 euros ao mes, e dicindo como nos ímos a relacionar con todos eles, non? E logo nesas asambleas pois xa demos conta de que o Concello tiña unha deuda de 1.200.000 euros, neste momento anda polos 800, e iso significa que todos os anos nos orzamentos, que é un orzamento de alrededor de 2 millóns de euros, o 10%, 200.000 euros, hai que apartalos para pagar esa débeda, non? Entón, bueno, pois era o que máis nos preocupaba, porque logo xa sabíamos que se fixera un plan de saneamento que obligara ao Estado para poñer as contas ao día, entón, bueno, pois era o problema que nos íbamos a topar, non? Falando de cartos, decía o outro día o portavoz do Partido Popular que vostedes son un equipo de goberno que lle sale moito máis caro, que lle sale moi caro ao Concello. Sí, moi costoso. O que el non di é que el cobraba 20.000 euros de dietas ao ano e o alcalde agora cobra 30.000 de salario bruto, que ademais a nómina do alcalde está colgada na páxina de transparencia do Concello, igual que as declaracións da renta e os bens de todos os membros do goberno. Falta por saber cales son os bens e as nóminas e as propiedades dos membros do Partido Popular, porque se negan, a tal como marca a lei,
a publicar os seus datos na páxina do Concello. Pero ben, eso xa foi o primeiro que fixemos, foi explicarlle aos veciños o que iba a cobrar o alcalde por unha dedicación plena e absoluta a xestionar o Concello. Logo desta xestión económica, política de impostos, de taxas, como estaba e como está? Subiron vostedes? Non, nós o que fixemos foi conxelar as taxas e ímolo facer durante todo o mandato. Houve unha suba brutal dos impostos e as taxas durante o goberno anterior e agora topámonos con un problema, que o IBI ben relacionado aos valores catastrales das vivendas e das propiedades. Entonces, o IBI, ese valor catastral non se pode dar para atrás. De feito, ainda está no proceso de rematar dentro de 2 anos a actualización. Entón, ali cóbrase o mínimo que se pode cobrar de porcentaxe, pero os valores catastrales, que son os que che levan ao que se paga de contribución, eso non lle pode dar para atrás. Entón, nós temos o compromiso con todos os veciños de que este goberno non vai a modificar a alza ningún tipo de taxas e impostos mentras dure todo o mandato. Polígono Industrial Barro Meis, un gran proxecto, hoxe xa é unha realidade. Criticaba que vostedes se habían oposto e hoxe o están vendendo como o mellor proxecto para, lógicamente, para Barro, pero que beneficia a toda a comarca e a toda a provincia de Galicia, claro. É un polígono, penso eu, dos mellor ubicados, dende logo da provincia de Pontevedra e posiblemente de Galicia, e que ten moitísimo futuro. A tergiversación do candidato e do portavoz do Partido Popular pois xa é histórica. Hai un acordo plenario de toda a corporación apoiando a construción dese polígono. Sempre se tirou para diante coa tramitación. O único problema que tuvo ese polígono foi unha mala tramitación por parte do anterior goberno, que foi cando se puxaron a tirar para diante sin dotado de servicios, auga, saneamento. De feito, o saneamento ainda se está resolvendo agora. Entón, pois, os tribunales o tumbaron. Pero a aposta do polígono de Barro Meis, primeiro, eu reconocín xa, cando estamos ali coa xente de Freud, o esforzo e o traballo que fixo o anterior goberno, eu eso reconocerei sempre, que foron os impulsores desa idea, tanto dende o goberno municipal en Barro como dende a Diputación, asumindo ese proxecto, pero hai que recordar que, se eles tuveron a idea, nos apoyámoslo desde o primeiro momento. Hoxe en día, o de Freud xe é coñecido e xe hemos falado moito del, non quere dicir que vostede non faga referencia, pero que tamén acaban de darlle licencia a Estrella Galicia, que tamén quere convertir en digamos que este novo centro, o gran centro logístico de esta marca, ¿no? De cerveza e, bueno, e outras moitas bebidas. Sí, afortunadamente Estrella Galicia xa está funcionando dende a semana pasada. Decíame, bueno, pues, o responsable da empresa outro día que estaban gratamente sorprendidos da rapidez da tramitación do Concello de Barro, que nunca lle pasara que prácticamente en 15 días se lle tramitara todo o papeleo urbanístico, e é certo que a aposta polo polígono, igual que o tiña o goberno anterior, témola nós tamén. Entón, todo o que ten que ver con trámites administrativos ten prioridade absoluta. Entón, calquera empresa que quera sentarse ali sabe que vai ter unha tramitación récord. Podemos decir que a gasolinera low cost que se vai montar ali presentaron unha semana os papeles e antes dunha semana xa tiñan a licencia de obra. Non o creían. Decían, pero este papel que nos mandades que é xa para construir? Pois claro que é a licencia de obra. Bueno, pois é prioridade absoluta. Nós, todo o que teña que ver co emprego, co asentamento de empresas en Barro, que van a xerar riqueza, non só en postos de traballo, senón tamén a hora de impostos e crear unhas dinámicas importantes para que outras empresas vexan o polígono como un punto moi atractivo para eles instalarse, pois eso vai ser sempre a nosa prioridade, porque pensamos que na situación económica que estamos vivindo, todo o que sea mellorar a economía e mellorar sobre todo a calidade de vida da xente, porque pode ter un posto de traballo, pois ten que ser para nós a primeira obxectivo dun goberno como o noso. Nos servicios que debe ter un polígono, entre eles, lógicamente, a potencia digamos que na enerxía ou na corrente eléctrica, a calidade ou a alta fibra nos datos, na internet, hai acordos para que isto se este solucionando ou se vaya a solucionar moi rapidamente? Sí, mira, neste momento estáse construindo a depuradora, pensamos que en breve estará rematada, e estáse construindo a subestación de Fenosa. Está rematada tamén a liña de alta tensión, entón agora están construindo a subestación. Están xa tramitando os de Telefónica, e sei que tamén teñen intereses de R, para, xa nos pediron tamén licencia, para empezar a facer obra, para dotar de fibra xa tamén a todo o polígono.
Parque Natural Ría Barosa, como está, que quere facer, cal é o obxectivo e cal é, digamos que o proxecto, o plan, a folla de ruta? Sí, o obxectivo primeiro é que se siga sendo un espacio natural cun atractivo turístico inmenso. Ese espacio era unha xoia que tiñamos aí, no seu momento pois, empezou a traballarse para poñelo en condicións. Na segunda fase do parque pois hai que agradecer á Xunta de Galicia que tuvera en conta as alegacións do BNG para que hoxe en día o parque sea o que é. De feito, a proposta que había do anterior goberno era facer escolleras de 4 ou 5 metros de altura tapando o río. Entón, hai que reconocer que a Xunta de Galicia aí tuveron sensibilidade e entón está un proxecto adecuado. O primeiro que temos é que mantelo en condicións. Para eso, por exemplo, o ano pasado compramos unha máquina para cortar de erva a miúdo que nos costou 6.000 euros, pero que pensamos que era un investimento necesario porque aquilo non podía estar cuidado como se fora un campo para a erva nada máis, non? Entonces, hai que telo moi cuidado e logo hai que facerlle pequenas actuacións para melloralo. Pero un espacio natural etnográfico desa potencia, o que tens que facer é ser o menos agresivo posible con el, non? Entón, precisa pequenas actuacións, pero actuacións moi meditadas. De feito, estamos estudiando xa problemas de accesibilidade e algúns retoques que precisa ao longo destes anos de deterioro, pero o máis importante é telo ben cuidado e que a xente poida seguir disfrutando dun espacio tan espectacular. Hai que seguir recuperando os muiños que están todavía... Hai que seguir recuperando moinhos, hai que seguir dando posibilidades a que a senda sea máis accesible, hai que seguir dando posibilidades a que as pasarelas que se fixaron, que non foi a solución técnica máis acertada, pois que pueda acceder persoas con dificultades de mobilidade. Bueno, hai que seguir mellorando todo eso, pero pensamos que con cariño e con interés en cuidar ese espacio que irá ben. Mercadillo, será xestionado, xa é xestionado ou está sendo xestionado polo Concello? A partir do 2 de abril. A partir do 2 de abril. O Mercadillo leva 10 anos funcionando, un disparate de funcionamento. Durante 6 anos estuvo aí unha empresa que, en todo caso, éramos todos conscientes de quen estaba detrás desa empresa, pois que nunca lle pagou as tasas que tiña que pagar, nunca cumpriron nada do contrato que estaba estipulado. Ante os problemas que a Fiscalía, pois o anterior alcalde decidiu pois renovar ese contrato. Ao final colleu unha asociación, pero vinculada aos mesmos que estaban antes. Mentre nós estamos ahora están pagando trimestralmente, pero o problema é que non cumplen nada do resto das condicións que tiñan que cumplir. Entón, nós o que queremos é que o Mercadillo de Barros sea como o Mercadillo de calquera outro concello, xestionado polo Concello. Todos os vendedores van por ali, danse de alta con todos os seus papeles, pagan as súas tasas e os únicos que controlan o Mercadillo é o Concello. Non pode controlar ninguén alleo. Podemos decir que a día doxe, empezamos o día 27, a coller solicitudes, a día doxe xa hai 80 vendedores que solicitaron posto ali, e están dos 700 e pico metros lineais que hai para montar postos, temos xa 640 comprometidos. O sea que, bueno, vemos que hai moito interés en seguir vendendo nese mercadillo. A mitad, máis ou menos, son dos que están vendendo agora, a outra mitad son vendedores que teñen moito interés, que veñen aí por primeira vez, e queremos que sea un mercadillo normal como noutro concello calquera. Falamos do camiño portugués a Santiago, falamos da seguridade viaria, do mantemento do camiño e do estado do camiño, dos cuidados que hai que facer, pero tamén da seguridade viaria na Nacional 550, principalmente en 2 puntos, San Antoniño e no cruce da Portela, non? Pois sí. Como están as xestións aí con Fomento? Son reivindicacións históricas, claro, de solucionar os problemas de cruce que hai coa Nacional 550. O plan de urbanismo de Barro tuvo unha eiva moi grande, que diseñouse o núcleo todo alrededor da 550 sin pensar que eso non pode ser unha carretera como sempre. Eso tiña que ser diseñado como unha zona máis urbanizada e con temas de seguridade resoltos. E como eso non se resolveu, agora tomámonos con ese problema, non? Hai 2 cruces fundamentalmente moi peligrosos. Un é o da estación da Portela, o que vai para a estación da Portela, e o outro día tuve unha reunión ca subdelegada do goberno e cos responsables da demarcación de carreteras. Entón, pois quedaron en estudiar a posibilidade de facer unha rotonda, unha glorieta, que vai ser un problema de visibilidade. Claro, que dé seguridade, porque ti cando queres sair da estrada provincial cara ao San Antoniño non ves nada, os coches que van en dirección Pontevedra, e logo tes un problema tamén de velocidade. Ti tes que ter ali un freno para os coches que entran no núcleo. Fai poucos meses, casi se levan ali 2 guardias civiles por diante contra un bar, un camioneto que se foi da carretera. Entonces, convocaron a reunión en breve,
coa Diputación, que son os titulares do outro vial, e co Concello para buscar esa solución definitiva. E logo hai outro cruce, que é o cruce Carrúa Real, na zona da Capilla, que se vai para o tanatorio, e que leva dando voltas moito tempo, non? Entón, aí, pois, había que solucionalo, porque por aí toda a xente que vive da parte de abaixo da carretera ten que cruzar por aí, e tens que parar no medio da carretera, e pode vir un coche por detrás e darche un golpe. E iso pasa moi a miúdo, non? Entonces, a proposta que fixo o anterior goberno é de facer unha glorieta onde está a Casa Amelia. Os de carretera xeron que non podía facer, son tiña que tirar Casa Amelia, porque todos os veciños sepan onde é, tiña que tirar con un negocio que existe ali. Entón, logo, despois plantexábanse dúas alternativas, que era facer a rotonda arriba, da capela, ou facer unha proposta de carris de espera, cunha rotonda no lateral, para que, por o menos, poidas cruzar con máis seguridade. Cando empecé a gobernar foi o primeiro tema prácticamente co que me metín. E entón os responsables de carreteras deronme as dúas posibilidades. A da rotonda que lle pidió o anterior alcalde, que significaba, por un lado, subir a estrada 1,80 metro e por outro lado baixar 1,90 metro, por o cal facías ali un escalestre ao lado da capela que sería inviable, patrimonio non che deixaría, deixabas edificios con escalos diante, con respecto a 550, e outra solución era a que ten menos impacto, que é uns carris de espera centrais, para poder darlle seguridade. Nos apostamos por a que era viable, aunque evidentemente nos gustaría que houbera unha rotonda para ese punto, técnicamente dignos que é inviable. Entón, eso dixernos que no Bran xa estará feito o proxecto para empezar a traballar nel, e, bueno, eso esperamos, non? Hai unanimidade nas propostas e nas reclamacións e alegacións coa A57? Hai porque son moi evidentes. O que non pode ser a A57 é que enlace no medio das casas de curro ao lado da igrexa. Eu, cando veo agora por segunda vez a proposta de trazado, que era a contestación ás primeiras alegacións que fixéramos por unanimidade de toda a corporación, pois convoquei asambleas na parroquias de Curro e na parroquia da Portela para explicarlle como estaba o tema e para intentar buscar ese apoio social e que entenderan cal era a problemática. Nos o que propoñemos é que se vaya a enlazar a zona das peaxes da autopista, que unha vez que se cruza por debaixo da autopista que se vaya en paralelo, e iso alonxaría moito ese trazado do que é a zona habitada. E ao mesmo tempo, unha alegación nova que se fixo, que xa non estaba prevista anteriormente, era que a cruce que a Nacional 550 se resolva cunha rotonda que dé servicio para os lugares do San Amaro, ali no Lombo da Maceira, para o Pontillón do Castro, a zona de Verducido, porque senón, se fai a 57, se deixa a 550 por arriba, sin facer esa rotonda, históricamente eso quedará anulado, non? Antes comentaba a cuestión do Pexón, pero creo que non falamos directamente. En que situación está o Pexón? No, o Pexón aprobouse en 2003. Aí, en todo caso, estamos traballando con el. Ten bastantes eivas, xa digo, no diseño, sobre todo do núcleo. E logo, bueno, agora estamos aí con a modificación puntual que aprobara o anterior goberno, que foi anulada polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia, que son os viarios concretos no lugar de Balbón, e entón agora nós temos que volver a tramitalo porque faltaballe exposicións ao público, unha serie de tramitacións que non se fixeron adecuadamente no seu momento, non? O Concello quedou, digamos que, anulada o problema da expropiación no Pazo da Crega, non? Vamos a ver, cando nos atopamos con isto era algo que non conocía ninguén, que había unha sentencia xudicial xa do Tribunal Superior de Justicia de Galicia do ano 14, que declaraba ao Concello responsable civil subsidiario por unha expropiación que o anterior promotor urbanístico non pagara e ese promotor urbanístico desaparecera. Entonces, o primeiro que fixemos foi seguir os trámites judiciais e recurso ao Tribunal Supremo, pero ao mesmo tempo empezamos a facer xa xestións administrativas de a ver que solución se lle podía dar eso. Entón, a primeira solución que atopamos, e a máis lóxica, era que as sentencias decían que a Xunta de Compensación, que son todos os propietarios desa unidade de actuación, tiñan que pagar os gastos de urbanización e tamén a expropiación. Entón, dixemos, bueno, pues, se quen ten que pagar a Xunta de Compensación, os propietarios temos que buscalos. Entón, costounos algo, pero ao final demos atopado de que non eran xa da banca eses terrenos maioritariamente, senón que son do Sareb, que se quedaron co 73% dese terreo. Que pasa? Que nos atopamos con unha moi desagradable sorpresa, que a lei do solo di que forman parte da Xunta de Compensación todos os propietarios que teñen algún tipo de propiedade, sexa terrenos ou sexa vivendas, nesa unidade de actuación. Entonces, aparecen involucrados unha serie de familias que viven nun único edificio que está construído aí e que non fomos capaces de atopar unha fórmula legal para que se viran fora, non? Eu, desde o primeiro momento, reunime con eles, expliqueilles cal era a situación, intentamos buscar maneiras de que a elas non lle repercutira económicamente isto,
pero é difícil. Entonces, eles representan un 13% da propiedade. Hai outros dous propietarios, unha empresa que ten un pequeno solar e outra que ten 4, e logo o Concello que ten un solar tamén que no seu día recibiu como pago por unhas licencias en vez de recibilo en diñeiro, non? Entonces, nós o que estamos facendo é intentando axudarlle no que se pode. Eu, despois das reunións todas que tuven con eles, o que estamos buscando a maneira de que, como mínimo 25.000 euros, xa os reconozan, porque foi un aval que se lle fixo efectivo da anterior promotora, que era un aval relativo a ese edificio en concreto. Entón, nós queremos que se reconozan que eses 25.000 euros hai que imputarlos a un pago dese edificio. Nese edificio hai 22 vivendas, 13 son familias que viven ali, e as outras 9 vivendas son tamén do Sareb. Entón, o que queremos é que eso se resolva da mellor maneira posible. O problema que temos é legal. Eles teñen dous problemas fundamentalmente, que é, non están moi de acordo como se fixo a tramitación no seu día no Concello, pero logo teñen outro problema, que é, cando compraron os pisos, parece ser que non lle informaron que esos pisos tiñan cargas. Entón, eu que lles expliquei, eles teñen que reclamarlle a quen consideren que non fixo a súa traballo como é debido, porque o que non pode ser é que eles teñen que pagar ora algo que non ten sentido. Pero a lei do solo está como está, e entonces non podes salirte de actuacións que estén dentro da lei. En un par de minutiños como moito, aínda que nos queden cousas no tinteiro, pero temos que ir remontando Feira do Viño, que ademais xa están traballando, non? Sí, porque a primeira que abre, digamos que o ciclo das festas do viño da de Rías Baixas. Tuvemos unha idea fundamental cando empezamos a gobernar, e era resolver moito dos problemas históricos que había e, ao mesmo tempo, manter todas aquelas cosas que eran positivas. Bueno, pois dotamos en un tempo récord en 600 metros cuadrados máis o colexio de patio escolar, que era moi necesario, ou resolvemos problemas históricos de que pasaban mangueiras por encima da carretera 550 desde fai 30 anos para suministrarlle agua potable a edificios dali do San Antoniño, que ao día de hoxe era incomprensible. No verán agua quente e no verán agua conxelada, non? Entón, bueno, fomos resolvendo moitos problemas históricos. Eso lévanos a que todas as demandas que hai nas asambleas veciñais que facemos, pois teñamos que facerlle frente según temos as distintas posibilidades. Pero unha das cousas que máis interés puxamos foi en normalizar a vida sociocultural do Concello. Un dos eventos principales é a Festa do Viño, o que fixemos é mellorala todo o que se pudo. Estamos tirando moito, sobre todo, de grupos locais para que teñan esa participación aí. Cando chegamos, fixemos que inauguraran esa Festa do Viño que tuvemos que organizar en 15 días os promotores, os que inventaron a Festa do Viño no seu día, que, por certo, o señor Landín daquela estaba en contra dela, porque non inventaron os do PP, inventaron a xente do UCD naquele momento. Entonces, eles inauguraron, facemos protagonistas aos produtores. Este ano inauguraron os produtores a Festa do Viño, e ao mesmo tempo queremos que os grupos dali sean partícipes do que é a festa. Por primeira vez actuou Esteban Batallán, un gran músico do noso Concello, na Festa do Viño, dando remate a edición do ano 16, e eu creo que era de xusticia que pudera actuar ali diante dos veciños. E esa é a línea que estamos chegando, de que sea unha festa dos veciños, protagonizada polos veciños, para que sirva para atraer canta vez máis xente a nosa. Señor Abraldes, está contento coa Diputación, dígame si ou non? Estou contento. Sale favorecido o Plan Concellos? Non sei se sale favorecido ou se sale perxudicado. Eu entendo que basicamente estamos xogando con igualdade con todo o mundo, que é o que ten que ter unha administración. Lealdade, así nos gustaría que fora a Xunta de Galicia, que houbera lealdade con todas as administracións, e que todos os concellos superamos exactamente o que nos toca dos fondos, tanto da Diputación como da Xunta de Galicia, para facer os nosos investimentos. Temos que rematar, señor Abraldes, pero ten a última intervención para decir o que vostede quere, o que eu non lle preguntei, o que si é breve. Bueno, eu o que penso é que estamos intentando facer un traballo o máis intenso posible para intentar solucionar problemas históricos que houve sempre no noso Concello. Agora, do que estou máis satisfeito é da relación cos veciños, do traballo de todos os funcionarios que se implicaron desde o primeiro momento moito comigo, e estamos intentando que o Concello de Barro sea un Concello normal. Podo vos decir que por primeira vez cando nos chegamos, os rapaces de Barro puderon disfrutar dunha cabalgata de Reis a noite de Reis antes de que os Reis pasaran polas casas.
Iso é un exemplo do normalidade que estamos intentando levar ao Concello de Barro desde que estamos gobernando. Sabemos que toda esa cantidad de cousas que están pendentes de facer non nos permite facer grandes investimentos, pero creo que hoxe en día a xente o que precisa é calidade de vida, resolver os problemas de todos os días, e logo os grandes investimentos xa os iremos buscando pouco a pouco, cando os problemas do día a día os teñamos resoltos. José Manuel Abraldes, alcalde de Barro, foi un placer contar con vostede nesta edición de Pleno Aberto. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias, moi boa noite e moitas gracias a vos, hasta cando queirades. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Pleno Aberto co alcalde de Barro, con Fernando Pérez, concelleiro de Independientes por Caldas de Reis, e con José Pérez, independiente de Noia, noieses independientes agrupados e concelleiro de Turismo do Concello de Noia. Así que, sin máis, porque non hai máis tempo, xa rebasamos, xa estamos xa no mércores. Moi boa noite, moitas gracias por estar aí, por participar e por que a semana que ven volvemos con máis e mellor, se é posible. Saúdos, boa noite, adiós. Programa ofrecido por Viña Almirante, Grupo Quintá, Instalaciones Toño e Granitos Santa Eulalia. Viña Almirante amósalles os seus viños. Pionero Mundi 100% albariño. Pionero Macherato, macerado en frío. Vicius, crimacerado e fermentado en barrica. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides, en Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachada, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balaustradas. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. ¿Quiere reducir sus costes energéticos? ¿Ha sufrido una avería? ¿Quiere un estudio de su caso a medida para su vivienda, oficina, comercio o industria? Necesita una empresa seria. Mantenimiento y reparación, nueva instalación y modernización, fontanería, calefacción. Contacte con un buen profesional y con gran experiencia. 630-445-945. Instalaciones Toño SL. Dende Galicia e para os 4 continentes, Extrugasa, a empresa líder en fabricación e acabado de perfilería de aluminio. Extrugasa fabrica e comercializa para a construcción, arquitectura e automoción perfis de aluminio con certificados de calidade internacionais. Extrugasa, moi cerca de ti. Grupo Quintá.